días. Todos los días. ¿Este é o Bar da Praza? O Bar da Praza, sí, señora. Ainda non lle puse o nome. Como polo de agora, este é o único bar. É esta a única praza. A única praza? Muller, alguma máis vai habendo. Pero así xa, con papeleiras, azulexos... Ve o mosaico que hai aí arriba? Sí, sí, pero bares, porque pareceme ver que por ali abaixo hai outro, non? O de Celestino é un restaurante. E isto é un bar. Café, bolos, viños e tapas. Un bar. Podo sentar porque quedei para almorzar. Sí, sí, sento. Candás a máis, máis bares, máis prazas. E isto medre tanto que xa a xente se poida confundir. Entón chamarelle Bar Praza Maior. Porque iso sí, dúbido moito que por moitas prazas que lle medren a Limbaña, alguna vai a ser máis grande que esta. Veu que tamaño de praza? Dígame, dígame, que lle poño que eu doulle, doulle e non pago. Sí, pois miro, un café con leite, escuro, morno, en vaso grande, con sacarina, por favor. Marchando, un café con leite, escuro, morno, en vaso grande, con sacarina. Tenente Pedraza, se foi. Pedraza Sarmiento, María Dolores. Encantada. Fátima Miranda de Vasconcelos. Pois encantada, Fátima. Supoño que xa levas un cacho aquí esperando por min, non? Bueno, man, aquí non levo, sí, pero tranquila que tampouco pasa nada. Chica, é que esta cidade, canto máis medra, máis lle medra a delincuencia. Estou que non paro, que che vou a contar. Moita responsabilidade, claro. Moita, moita, porque cando non é limpar a praza de maleantes e indixentes, que ata che dan pena, é acompañar ás autoridades os actos oficiais. E ti non sabes cantos actos oficiais se fan aquí. Que aquí todo che oficial, chica. Os deportes, a cultura, os festivais dos colexos de neno, o día de vacinación dos cans... E as inauguracións tamén, imagino. Moitas, porque ti non sabes a que ritmo se inaugura en Invalia. Como aínda che está todo por facer. Caramba, que madrugador está os autoridades. Hola, Dori. Un café con leite, escuro, morno, un vaso grande, con sacarina. Obrigada. Vaya memoria. Dorinde é a muller con máis memoria de toda Limbaña. E iso que non leva aquí máis dun ano. Bueno, tampouco Limbaña leva moito máis. Ademais está boísimo. E diga que é difícil darme a min co gusto, eh? A muller con máis memoria é a reiña do café, sin dúbida. Nin que foramos tantos. Home, moitos, moitos, non sodes, Dori, pero... Algún... Con licenza. Decía che, Dori, que moitos non sodes, pero que algún máis haiche. E non se lle pode tomar o café, así caes de cú espatarrado co sono. O menudo día, sí, pero o café, Dori, o café é terrible. E logo, a tua amiga de quen ven sendo. A muller con máis memoria, a reiña do café e a sabichona máis grande de todo o pomo. Muller, é por saber. Xa, xa, por saber. Por saber, xa apunto definitivamente na memoria como lle gustou o café ou se deixo o sitio libre no disco lista. Anda, anda, pome o de sempre e logo che conto cando eu seiba que tampouco sei o que vai a facer Fátima. Fátima, gustamo non. Viste, xa puxeron a pedestal. Adán, primeiro, hola. Que educación non che está reñida que a confianza. Hola, Lola. E hola... Chámase Fátima Miranda de Vasconcelos. Un placer, pero ti máis eu coñecémonos, non nos vimos outro día na praza. Sí, no, que va... Bueno, total, ela está de paso aquí e o mellor alugullo o meu ático. Alégrome de que te decidieras alugar, muller. Vai che vir ben ter alguén coñecido cerca. Vas deixar que alguén viva enriba da túa cabeza, non? Non podo crer. A ver, un momentiño que eu inda non sei, todavía non decidí nada. Claro, ela aínda non sabe, eu tampouco, e vos non tendes que saber máis que nós. Que barbaridade. Dori, poñe algo a este, que aínda che vai chegar tarde ao instituto e logo chaman a autoridade para que o atope. Tenente Pedraza, tenente Pedraza. Ay, rápido, ay. Rápido, veña ao colexo a resolver o caso de Adán Freire, o Bedel desaparecido. Poño cho de sempre, Adán. Sí, Dori. Bedel por oposición e case filósofo en canto saque as dúas que me quedan. A mí tamén se me atrancaron dúas. De filosofía? Non, de arquitectura. Fátima, que é directora da compañía nacional.
Compañía Nacional Divertida de qué? No, mira, CND BNK PTL. Compañía Nacional de Divertimentos e Brinquedos para as Nazóns Galega, Portuguesa e demais territorios lusófonos. Bueno, o caso é que está aquí porque creo que vai a estudar a viabilidade de Limbania para montar un parque temático, era? Sí, señora. Un parque temático? Que interesante. Algún aspecto da nosa historia común? No. A ver, vamos a ver. Isto vai ser un parque de ocio adicado inteiramente aos xogos de construcción, o Lego, Mecano, sen Castillo. Xa, faredes maquetas xigantes de colexios, centros comerciais, xa desemparellados. Sí, hotéis, campo de golf, pazo de congresos, todo construído con pedras xigantes. Unha cidade completa, exemplar, ideal. Sostible e respetuosa con medio ambiente. Chamarase Limbanialandia. Gústame. Unha homenaxe ao urbanismo descontrolado do século XX. Seguro que isto tiña algo que ver coda estatua. Coda estatua? Por orden do señor alcalde, faise saber. O Concello de Limbania vai encargar unha estatua. A estatua vai se poñer aquí e vai servir para conmemorar o nacemento da nosa comunidade como cidade moderna, contemporánea e de progreso. Faise saber, ademais, que todos os veciños e veciñas que o desexen deberán presentarse ao concurso oposición que se vai organizar para elixir o limbanés ou limbanesa que faga de modelo ou modela da estatua. Creo que piden unha foto de corpo enteiro, vestidos ou vestidas. Tamén deberán mandar un currículo no que se diga porque un e non outro cree que debe de ser o modelo ou a modela da estatua. E creo que tens que poñer nun papel como pensas ti que é a túa cidade ideal. Bueno, eso non é nada. Porque hai que firmar unha declaración xurada donde se diga que se vai a vivir aquí polo menos por 50 anos. 50. Mira aquí, por 50 anos. Sí. Mas posesións dos aparcadoiros aterrados da praza. E moito coidadiño, porque todos os que queiran participar deberán de presentar a súa documentación moito antes do que pensan. Claro, primeiro van a estatua e logo poñen a data. A data xusta a do día na que inauguren. Xa, en a inauguración dirán: veciños e veciñas, hoxe nace Limbania, bla, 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 bla. Claro, a data de nacemento que é moi importante polos documentos e polos papéis. Xa, e digo eu, logo, no futuro, mañá, máis adiante, como quedamos nós que xa estábamos aquí antes da data de nacemento? Pois como os primitivos de Limbania, Dan, como imos a quedar? Mira, Dori, eu como pioneiro ainda paso, pero como primitivo nin de coña. Pois a min... Ai, Adán, espera, porque sempre está con esas filosofadas, Dori. Preocúpache, me ven pouco o que van ou non van a dizer de mí. Vamos, que tanto te ten que te esquezan como que te chamen primitiva. Como que me digan que está no limbo. Anda! Que é como se che din que non existes? E logo? Non lestes o xornal? Non. Donde está o periódico? Aquí. Ah, está aquí. Pois a ver, te lo vou escondido. Pois sí, tanto Mira. Papel, tanta xenda. Tanta. Lía aquí. Unha comisión teolóxica internacional... Non, muller, aquí abaixo, non dique o limbo xa desapareceu. Ai, vale, aquí. Unha comisión teolóxica internacional decidiu esta semana pechar o limbo, que era a onde iban a toda hora os nenos en bautizar. E isto que ten que ver con vos? Pero mira, nin que o tivéramos escrito. Limbo, Limbania, limbaneses, eliminados por decreto lei. Home, por decreto lei. E logo non. Polo decreto lei da estatua, que dictaminará que non exista nada anterior a ela. É dicir, que o que estábamos aquí antes non existimos. De todas formas, mira que llevo tal de rollo vos a este asunto. Pero vos credes en serio que alguén se vai a presentar a iso da estatua? Ese xa non che tería dúbidas de quen foi antes, el ou a cidade. Ese ou esa
se vio o primeiro ou a primeira. Por que non te presentaste, Adán? Claro. E así resolvese de unha vez por todas ese conflicto de identidade que se che acaba de dar. Adán Freire, bedel por oposición e case filósofo, primeiro habitante recoñecido de Limbania. Non me ten de primeiro, refírome. Non se pode falar con vos, o tomades todo a brincadeira. E lá o penso eu, a que se pode presentar tamén é a rapaza que acaba de chegar. É feitiña. Ei, ainda non sabe se vai a quedar, Dori. Pois como todos os daqui, van, veñen, quedan, marchan, volven. Tres meses, o previsto son tres meses. Só tres meses. Sí. Sí, tres meses, o previsto. É o tempo que teño previsto para o estudo. Limbania é un lugar extraordinario para vivir, cos seus acertos, as súas contradiccións. Ai, ai, que pelma. Deixo, Lola. E mesmo parece que está a facer a oda esa que piden por das tardes. Callalle! Ai, Dios. Pois vou a ter que marchar. Pero vou a ter que marchar porque teño que ir a vixar un castelo... Un obradoiro de castelos... Un obradoiro de castelos hinchables chamou-me o alcalde, solo confía en min. E teño que marchar. Pero como vas a marchar se ainda non falamos? O ático de Lola é un lugar extraordinario para vivir, eh? Ten unhas vistas extraordinarias. Está no viño do Trinque. E a Lola, cos seus acertos, as súas contradiccións... Bueno, tío, que fagas caso, e que teño prisa, teño moita prisa. Anota aí que che deixo a dirección. A ver, a chave... Espera, porque... Este uniforme non é nada cómodo. Espera, a ver... Mira, a chave por un lado. Vale, dígme logo, André. É Rúa da Permanencia, número 25, quinto de... De dedo. Rúa da Permanencia, chamas así a rúa? Pois sí, Rúa da Permanencia, toda unha experiencia. Bueno, pois vale, xa vou mirar e despois xa te chamaré. Eu chego tarde, ti, tranquila que polo prezo non imos a rezar. Apetece che outro café? Sí, no, pero é que non podo, mira, é que esperaba ter unha reunión, quizás no futuro, máis adiante, o día de mañá. Está logo. E logo a ti poñeche outra, Dan. Ai, non, Dori, casi tamén vou ir marchando, non vai a ser que chegue demasiado tarde o instituto. Ai, Adán, estás no limbo. Non ves que a rapaza di que marcha en tres meses? Pero, Dori, si ti me coñeces, sabes que eu son un solteiro vocacional. Sabes que che digo, Adán? Cos solteiros vocacionais son como os do limbo. Non che existen. Ata tarde, Dori. Veiga. Soño que ti soñas que oso no chinés que cría pitos con gripe aviar no patio de luces da túa casa. Tamén soño que ti soñas que eu son un ucraniano que se che mete no cristal do coche cargado co estropallo e xabón xusto no momento que o semáforo se pone en verde. Mesmo soño que ti soñas que eu son o tipo que esta noite vai saltar o muro da túa urbanización, que te vai roubar a punta de pistola todo o que lle faga falta. Ademais, soño que ti soñas que eu son a causa da túa fama, a metralla da túa ferida e a bomba definitiva que te vai facer estoupar a cabeza e o resto do corpo tamén. Ma aquests somnis que teniu no m'estranya que em mireu com em mireu. O seja, con esos sonhos que tedes, no m'estranya que me mirades com me mirades. Claro, o pedestal dos fala barato. A esquina dos que falan o que queren.
A esquina dos que din, o que lle daban, ¿eh? Sí, ese se refirió. Ese en vez de esquina. Sí, en vez de esquina. ¿Sí? Digo recuncho. No recanto. O recanto. Vai. Parece que autoridades ahí está levantando un atestado a pedestal. ¿A qué andas, honor? Igual nada. Y luego ti, a trabajar más guapa toda la Inmania. ¿Y a dónde vayas así tan guapa? Ay, Loliña, cuando me quieres decir algo que mal disimulas. No, no, mujer, que te veo aquí dándole vueltas a una idea. Pero se te contaré que no tenía clara, porque no... No me teño nada clara hoy. Pues nada, ¿eh? Me hizo tipo secreto. Espero que temporal. É máis, vou facer unhas fotos a que xo retratei. Ai, pero espera un momento, mulla, ti xa te vas con unha prisa que non sei pa que. Séntate aquí que te quero preguntar unha cousa. Hai dous días. Mira unha cousa. E logo ti que eres unha muller que anduveches polo mundo. Ti sabes como é iso dunha esquina que hai en Londres onde se pode decir de todo, de todo? Ti dís a que hai en Hyde Park, a Speaker Corner, a esquina dos faladores. Oh, pois pode ser, pode. En esa espique corner, digo eu, podese falar de todo e de todo sin ningún tipo de censura. Pois mira que te pongo. Unha vez, o meu cualquiña máis eu, estábamos ali e vimos a un tipo poñer verde a raíña Isabel II. Onde? Que ali van sendo como se aquí pos verde ao papa. Claro. E o fulano tan pancho. E fíxate, con o noso carón estaba un bobo, un garda, como a ti, pero dos dalí. E non dixo nin fío. Lola, ti non estarás pensando en marchar para Londres? Eu? Non, muller, non. Como vou estar eu pensando en marchar para Londres? A que tens que marchar eres ti? Non ies o fotógrafo? Vai, che pechar. Ai, si. Vome, pero despois contas unha esquina dos falabarato. O da esquina dos falabarato? Sí, así é como lle chamábamos o meu home máis eu, a esquina dos falabarato. A esquina dos falabarato. Claro, claro, claro. Claro, claro. Libertad, tolerancia, claro. A libertade e a tolerancia será un dos baluartes sobre o que se construya ou se levante a nova cidade de Limbania. E símbolo desa libertade e desa tolerancia será o pedestal dos falabarato. Sí, sí, sí. Logo vou engadir unha proposta anual de cursos de expresión oral tipo aprende a falar ben en público. Fala ben ben. O falar non ten cancelas. E a ver, a ver, a ver como supera Adán este alegato. E ti caladiño que xa sei que eres o seu amigo. A ver, por que moito decir que non se presenta, que non, a mí non me engana, eu conozco moi ben. Xa unha vez me dixo a min, ao pouco de conocernos, mira que íbamos a facer, non me fío nada dese que é un mal amigo. Limbania é unha cidade que crece hacia arriba. No, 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 eso. Limbania é unha cidade que crece hacia cero. Moi curso. Limbania é unha cidade que crece en vertical. Iso é. Limbania é unha cidade que crece en vertical, como un neno que medra. Iso, iso. ¡Ay, Deus! ¡O alcalde presidente! ¿Adán? Sí, sí, señor alcalde, sí. Adán, me escoitei por aí. ¿Qué te me vas presentar para o tema da esta? A ver, preséntaste ou non te presentas? Que non sei. Podes aclararme unha vez, que non teño todo o día para andar de chillo dentro da tua cabeza. É que dubido. Non dubides, decide. Que non sei que vantaxes pode... Vantaxes, moitas. Nin que desvantaxas. Mira, a min convén. E a min alcalde convén.
Convén. Ou non me convén. E non xade conmigo. Anda. Que se me apures un pouco, ainda pode ser o primeiro. O primeiro que? O primeiro home que se presente para unha estatua. O primeiro limbanés. Adán Freire. Bedel por oposición e casi filósofo. Primeiro limbanés da Limbania. Eso. O primeiro home, Adán. Home, varón. Que só se nos presenta mulleres. Recoiro, non pode ser. Pois é, Adán. Mulleres. Todas mulleres. Centos e centos de mulleres e ningún home, varón. Ningún tiño. Cafio, falamos algo, non? Polo tanto, Adán Freire, dentro da posición de caso filósofo, é a túa obriga como home, como varón, ir lavar tan impuria. Bien! Venga, marcha! Por los hombres! Por los españoles! ¡Diré! ¡Todos los orgullos! ¡Diré! Lola, ese que vai por aí non é Adán. Ay, pois sí. Adán! Eu creo que nin nos digo, A saber lo que vai pensando este Adán. É todo un persuaxe? Non me digas. Bueno. Oye, ¿y apetece te tomar algo e contasme? Pois sí, sentámonos. Venga. Pois Adán e Maseu coñecémonos... Coñecémonos dende que veu trasladado. Trasladado? Sí, no furgón blindado. ¿No furgón blindado? No, muller, era broma. Adán sacará... Eu creo que foi pola costa unha praza. Pero concursou para sacar outra que ia estar máis cerca da cidade. Bueno, en realidade, máis cerca da facultad. De filosofía, claro. E logo ti, por que o sabes? Bueno, é que o dixo outro día aquí no bar. Ah. Bueno, sí. A historia é que lle quedaban dúas materias e o rapaz querías acabar. É alucinante. Eso decimos todos. É alucinante porque non dá acabado. Eso sí, filosofa todo o día. Non, ahora non falaba de Adán. Refírome, aquí é alucinante que nun sitio como este, que aparentemente non é máis que unha cidade dormitorio, a xente vos comportades como nun pobo dos de antes. Coñecedevos todos, sabedes a vida os uns dos outros, igualiño que nunha vila tradicional. Limbania é unha vila tradicional con todo un futuro por diante. Non. Limbania ten un futuro tradicional. Iso é. Futuro tradicional. Dios, que idea. Pasará de algo? Eu creo que menos viu, Lola. O que lle pasa, Bencho, sei eu. Sabes? E logo que lle pasa? Nada, muller. Que cando estás sin ese trance de filosofar, vais así, como un pouco tolo. Bueno, non vexas cando unha vez se lle dou por reinventar a teoría da relatividade, pero non fixo un libro que se escribía ou se chamaba algo así como relativo, pero non tanto. Claro, muller, a vocación. A vocación? Pero que vocación? A de filósofo. Ou a vocación de estatua, rapazas, que parece que non, pero ao final vai caendo todo o mundo. Non da estatua? Non da estatua. Ai, pois conta, Magdalena, conta. Esta mañá levaban registradas... Pero ti como sabes, ese espía do concello? Como te se sentía? Magdalena non se espía do concello. Magdalena faixe traballos po concello, os seus amigos. Chámame para chapuzas, para recados, os meus amigos, os do concello. Ai, xa caigo, me parece... A túa cara xa me sonaba a mí. Non eras tía que fai uns días andabas por aí empapelando a vila co famoso bando? Chegaste aquí daquela maneira... Non, é que, claro, é que eu cheguei aquí por amor. Que ten? Traballo todo o día para non ter a tentación de marchar para a miña vila, porque eso sí que é unha vila. Home, sí, non vai a ser esa vila, ca súa catedral, os seus soportais, catacumbas... Bueno, pura empeza. A ver, que vos poño? Pois a mí, vas no por, un café con leite escuro, morno, en vaso grande, e cosa carente. E a mí un agua sin gas, Magdalena. Lola, logo ti de onde és? Eu non
son de aquí. Mira, Magdalena, sí. Que te quería preguntar unha cousa, home, que me deixaches intrigada. E logo canta solicitudes se levaban presentadas para o tema da estatua? Mira, esta mañá levaban tres presentadas 1400. Bueno, 1400 unha coa miña. Vas te presentar? Non, presenteime xa. Esta mañá entreguei os papéis. Unha actividade máis, e xenda me leva, tengo un tempo ocupada. Sí, home, nin que souberas que vas a gañar. Bueno, non sei. No último ano veixo vivir a Limbania. Marxen, de onde son eu que de ningún outro sitio. Okay. Xa, xa, pero bueno, pero o da estatua non se elixe por votación, non? Non, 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 porque son outros os procedimentos para elixir a modela ou o modelo da estatua. A modela. Sí, que o tes claro. É que a maioría de solicitudes son de mulleres. Ah. Pois máis difícil para ti, bonita. Bueno, non sei. Difícil, sí, difícil. Imposible, non. Por... Eu xa sei que tes moita, Magdalena, xa sei que tes moita familia. Sí, porque... É importante, pero... Sabes que teño parroquia cerca. E inda que non se xa por votación, a presión social notase, Lola. Os políticos sinten, ademais. A boa da consellera de Asuntos Femininos tamén era... Mira ti. É a miña veciña. E hai un certo interés en que medre o clan de Vila de Monda aquí en Limbania. Vila de Monda, me mondo. Ai, Magdalena, pero ti que inocente eres. Mira o que che vou a dicir. Antes que a ti, daño sen presentarse a Dorinda. Estou enfadadísima con Dorinda porque hai un cacho. Hai un cacho viana na praza e ia facer unha foto. Unha foto? Unha foto. Non, non se preocupe, don Benedito. Vostede enfoque que a banqueta xa subo eu. Mire, xe, don Benedito, o ministro da memoria, tanto me ten. Cando meu pai soubo que o do bar era aquí en Limbania, díxome, Dorinda, ides vivir moi pretiño onde naceu a tua avó. E digolle, don Benedito, que nin lle preguntei onde era o sitio no que nacera a miña avó. Sí. Un chisquito máis, pero só a cadena. Así. Aquí. Queda que se lle dixen, don Benedito, que a min isto de guardar a memoria nunca me tivo demasiado en conta. Agora toca facer isto, despois o outro. Para que andar mexendo no pasado? Imos cara outro lado. Xe de mundo que ir para outro lado. Xe a súa crédita que xe da nuestra. Perfecto. Un barco. Perfecto. Un pelito atrás. Aí. Queda, queda, queda. Quieto. Pois sabe, don Benedito, a min que o da memoria tanto me ten, deume por regalar yo meu home unha foto. Unha foto de corpo entero. Ah, de corpo entero, dona Dorinda. De corpo entero e vestida. Ou espiro. Xa saco a banqueta para que non estou. Si, si, xa sei que non volvín por aquí desde que me fixo as fotos para o da matrícula da universidade. Pero que quere, agora necesito unha. De pé, si, si, de pé. Que lle parece, así de lado, eh? Ou mellor así, así de frente, non? A mí, non sei, dígame así, eu creo que así. Ou mellor incluso así. Ou así, non sei. Okay.
bastante ben, pero bueno, o café, nadiña, nadiña, que ver co teu, lo siento. E agua tampouco. Podes irte que se quedou. Bueno, marcho, que me chamaron do concello para repartir no sé o que. A la deita. Dorinda, é o das fotos que tal, muller? O das fotos, ben. Nunca me atreví a facer algo así. Eu creo que vai ser unha boa sorpresa. Sorpresa. Sorpresa que nos acaba de dar a túa axudanta. Eló? Vaise a presentar o da modela da estatua. Non me digas. Desde logo, esta rapaza ten que estar en todo. Pero creo que non foi a única. Non. É que máis se presentou. Non serías ti, rapaciña? Eu non, xa sabedes, estou de paso 3 meses. Bueno, bueno, Dorinda, deixa xa de disimular que todos sabemos que foches facer unha foto. Sí, para regalarlle ao meu home, que vega merece. Pero ti, que tens que sentir da miña foto? Home, o da foto, o da estatua, Dorinda. Pois non, non é para a estatua, é para o meu home. Pero se fora, non teño tanto direito como calquera a ser a modela. Dorinda, os principios son os principios. Caramba, como está o patio feminino. Que vos pasa para que estedes tan alporizadas? Nada, dan aquí Lola e Dorinda que discuten polo da estatua. Ah, non vos preocupedes que xa está todo amañado, Amañado. Amañado. Sí, preséntome eu. Sí. Sí, que é mellor? Pois calquera de nós. Quero dicir, Fátima, por exemplo. Non, eu non. Estou de paso. Madalena é a que dixo que se vai a presentar. E Dorinda, logo ti que? Vas te presentar ou non? Non, eu non. Pero a verdade é que con tanta liorta e tanto picar en min, xa se me está facendo auga na boca. Voume presentar. Pois de que si, Dori. O que non? Mirad, digo vos aquí en confianza que sei de boa tinta que se presentaron máis mulleres que homes. Así que, se aplican a discriminación positiva, daránlo a un home varón. É o mesmo, por que non? Claro, home, claro, non se van a dar. Adán Freire, Bedel por oposición e case filósofo, primeiro habitante recoñecido de Limbania. Ja, ja, ja. Ai, Loliña, non sei que tanto che vai para que te poñas así. A min, a min, a min nada. É que non sei como podedes. Que hai? Xa teño liada esa foto. Mandademe dúas patrullas. Como que nas hai? Pois chamade ao concello do lado. Eu que sei a Berta Mirás. O Villa Doiro, que teñen máis efectivos. Bueno, veñen ou non ven? Que según a organización son moitos. E os outros tamén tín por allá, vai. Madalena, Madalena, Arante. Non me fagas enfadar, Madalena. Madalena. Que ben que tiveras montada a terraza, Dori. Ainda terás queixa das vistas. Bar Plaza Mayor, as mellores vistas de Limbania. Valle chamar así o bar. Sí, xa mo dixo. O día que nos coñecimos. Ai, pasaxe polo concello, Madalena. Pasei. E mandaronme de entregar as cartas, a ver. Que cartas? Manu, Adán Freire. Pero que isto? As cartas da confirmación. De confirmación? De que? Que foi admitido para o tema da estatua. Ah, vedes, a min admitironme e non creo que admitan a todo o mundo. Eu son un tipo representativo. Vaya, Madalena, non quero dicir que ti non os eches, pero... Cala, cala, fachendoso, que aceptan a todo o mundo. Iso que quere dicir é que tes un número de rexistro, que a túa documentación está en regra. Non ves, mira, tú tes o 1965, Eu teño 1964. E Lola... Lola... Preséntaose Lola. O número 7, moito antes que nos. Lola, co que protestou cando pensaba que era eu que me ia presentar. Lola, modela de estatua. Vai a caldo que está descociñando con isto da estatua. Hola. Benvidos ao curso de cociña internacional. Saíde da cociña, que ainda estades a tempo. O primeiro que teño que decirvos, tropa, e iso vai especialmente pola rubia do fondo, si, si, a que levo o mosquetón colgando,
É que a cociña, é que as tonterías, mellor dito, gustanme tanto como a cociña. Ou sexa, nada. Porque a cociña non é creativa. A cociña non é interesante. A cociña non relaxa. A cociña é un engano, un auténtico engano. Probade se non a coller unha revista de receitas, escollede unha que poña dificultade mínima. Imposible de facer, pero xa empezando polos ingredientes. Brotes de bambú, ajín, agua destilada, leite de améndoa. Pero iso que é? Pero iso que é? Bueno, pero que máis dá? A vos iso non vos ten que importar nada. A vos o que vos ten que importar é como mandar pataques e limpar a cociña despois de que outros a manchen. Porque, queridos soldados, en pouquiños casos, aspirantes a cabo Furriel, a cociña é moi sucia, moito. Os italianos xa saben moi ben, saben. Por iso, en vez de cociña, lle chaman cochina. Cochina? Cochina? Cochina, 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 marrana, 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 falsa, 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 filla de puta, idiota, cabrona, cabrona, que eres unha cabrona, que eu fixen por ti, idiota, idiota, idiota. Bueno, que hoxe tampouco me vai a preguntar pois porque estou así, porque lle conto todo isto, como afecta o meu presente. Faltan menos de 7 minutos para que rematemos a sesión de hoxe. Moito analista ortodoxo dos que apenas falan, pero moito fillo de tendeiro tamén á hora de contar o tempo. Bueno, pois non importa, non importa o que lle conto eu. É que eu non sei que me pasou aquel día, porque a min a cociña sempre me gustara. De feito, xa tiña feito eu un ciclo formativo dentro da Garda Civil. E cando saíron as prazas para xerxenta profesora de cociña, presenteime. E xusto 5 minutos antes de empezar aquela clase, enterome do que meu mozo xerxento cabrón, digo melón, estaba a manganar con aquela rubia. Aquela tarde abandonei a Garda Civil e presenteime a unha praza de policía local na vila máis afastada que atopei. Ninguén sabe o que me pasou. En Baña ninguén sabe o que me pasou. Ninguén sabe que rematei aquela clase de cociña meténdolle a cabeza da rubia nun cubo cheo de patacas e que tuveron que vir 4 mandos para que esbultara. Ai, pero agora é moito peor. Moitísimo, tenente analista Freud, porque agora soño que hai un vídeo daquela clase maldita e o están a distribuir polo supermercado, na florestería, na lavandería, no concello, no bar de Dori. Por iso me presentei eu a modela da estatua, porque pensei, se me presento, terei inmunidade. E así, nadie investigará no meu pasado. A vostede isto que lle parece? Ben, eu tamén estou pensando en presentarme como modelo. Que non, home! Que non durmo, que estou fatal! Que é o que me pasa, que fago? Podo coñer esa capadora, porque a sesión de hoxe xa rematou. Ata a semana que teño que perder. Pois sí que está ben bobo esta tarde. Non ve que a levo posta. Pois nada, ata a semana que ven. É que gane mellor, Mira, Lola, que agochadiño tiña. Pois sabedes que vos digo? Que eu tamén me vou presentar. Que caral? Pois di que si, Dori. Non. A mí pareceme fantástico que nos presentemos todos, sin igualdade de condicións. É que gane mellor. É ti, Fátima, non? Non te presentas? Que non, eu estou de paso. Ademais, agora teño que marchar.
Tengo moita presa, teño unhas cousas. Ai, canto puro, mi niña. Algún día terás que parar, non che parece? Si, Dori, vou ficar en Limbania, só para que ti coides de mi. Veña, taloguiño. Talogo, Fátima. Ten cuidado, Ana. Que houve que aí quedou lelo de tanto mirar sin dicir nada. E que saberás o que miro que non miro, Dori? Veña, ven, Madalena. A ver, tes papéis aí por o gastado? Teño. Pois, a ver. E foi? Oda... Eso era algo así de como vemos a Limbania, é iso? Xusto. É que poño, Madalena. Pois non sei, eu puxen que Limbania é un lugar que medrou, que medra, que seguirá medrando. E podes por... A ver, Adán, bota unha man. Ai, non, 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 non decides que gaño mellor. Pois veña espabilando, que a min ven que me costou facer a miña oda. E ademais, marcho, que teño unha cita. Unha cita? Sí, e ainda teño que ir por casa, e teño que pasar pola frutería, e teño que sacar o can, e teño que afeitarme, así que, ala, ata loguiño. Unha cita? O Adán, ten unha cita. Non, xa lle dixen 20 pezas, 20 veces hoxe que as pezas de Lego ainda non chegaron. Ai, Sara, perdoa, pensei que eras o distribuidor das pezas do polideportivo que tiñan que estar aquí fai dous días e ainda non chegaron. Sara, cortouse. Sara, por que sempre me tes que chamar dende sitios en cobertura? Ah, é vostede. Non, xa lle dixen 20 veces que as pezas de Lego non chegaron. Vamos a ver, pero como cona non as vou ver? Se son 2000 pezas! 2000 pezas de 2x3 metros, de todas as cores! Verde, azul, vermella! Fais unha idea do que pode ser eso? Claro, que non me pase de lista. Que non sei con quen estou falando. Sabe o que lle digo? Que vostede é o que non ten nin remota idea de quen son eu. Vamos a ver. Mire, digo yo por última vez. Fago favor de atopar a maneira de que esas 2000 pezas de 2x3 metros, verde, azul, vermellas, estén aquí antes das 7 da tarde. Porque se non chega, teña por seguro meu excelentísimo señor doutor Cuello da Silva e Trasalva de Guimarães que o polideportivo vai no construir sin castillos. Estamos, boa tarde. Pero quere deixarse esa delerias e faceros un traballo dunha vez? Ai, Sara, muller, que antes cortouse. Si, cun proveedor machista, fachendoso, mentireiro, inepto. Xusto. Si. O mesmo. O que quiso deitarse contigo cando fixemos o Culturaventura. Coa chea de babosos noxentos do mesmo estilo que... Que sagaz estás? Como? Que insinúas con iso de que a calma agudiza os sentidos? A ver, Sara, ti crees que podría deixar este frenesí e dedicarme a cuidar fillo, marido, canga, caballos, agora tamén? Thank you.
terá razón Sara. Debería deixar esta vida tan agitada. Debería parar. Buscar un sitio. Pero que sitio ese sitio? Gustaría enamorar. E que o amor fora ese sitio. Pero quen ten tempo de romanticismos? Como moito, quedar con alguén un anaquiño. Pouco tempo. O xustiño para dicir, mira que pena, como sinto. Adeus, xa me estou marchando. Sara, muller, como podes pensar que estou falando só adiante dun espello? Sí, mira que espesada. Xa estou marchando. A ver, ti te oleaches, non? A ver, a mí Limbania góstame, pero de aí a presentar na modelo a gastar, non? ¡O cambio de hora! Tortilla de patata.
Tantos manifestantes, protestantes, mendicantes, moinantes, feirantes, diletantes, e falagaratos, entrarán no pedestal segundo a organización, e cantos segundo a delegación do goberno, e sobre todo, ¿quién será o modelo o modela da estatua? Vecinos e vecinas. ¡Eso, alcalde, presidente! Continuarán, tendo en conta os últimos acontecimentos, o Concello de Limbaña ven de decidir que a estatua será unha estatua de todos, barra, a todas, de todos e de todas. É que, por lo tanto, todas e de todos, todas e todos, seremos Estado. Todos tenemos un motivo y también una razón. Todos merecemos ello por una u otra cuestión. Un modelo, una modela, una estatua, un montón. Y vaya así. Portas este lugo todo el mes o dos al mes. Se está estado da colada de chandado tintiriz. Todos somos limbaneses por azar o corazón. Limbaña é así.
Joselo por una u otra cuestión. Un modelo, una modela, un estatua o un montón. Limbania esti. No importa si es de Lugo, do Berbeso o do Salnés. Si es de Estrada, da Colada, de Chantada o Guitiriz. Todos somos limbaneses, por azar o corazón. Limbania es así. Plana o tal vez nacionalista, si es muy listo o es paspán, si es cristiano o musulmán. Limbania es así. Limbania es así. Limbania es así.